Larry resulta que é un Michi, un gato, está nombrado, isto é real, nombrado ratonero jefe na oficina do gabinete de Reino Unido. Isto podedelo buscar na Wikipedia. Quéreme soar esto, no Reino Unido compro cho. Pero é que isto é real, podedes buscalo en internet. Ten un apartado dedicado á súa carreira profesional que é máis largo ca miña propia. É increíble. Bueno, un dos seus deberes é comprobar que a madeira da casa está ben. Bueno. E facer as visitas máis agradables. Pero que ten aí na Galipedia, rollo, esta tempada pillou 30 ratos. Claro. Aparece na Wikipedia hasta o primeiro, o sea, cando apareceu por primeira vez cun gato na boca. Claro, tío. Leva 11 anos ali. Baixas confirmadas como os francotiradores, sí, claro. Aparece hasta conflictos que tuvo con un gato previo ratonero que non o nombraran. É que chegou ele porque o adoptaron, tiña 6 anos, adoptaron bastante violento, por certo, e de repente pois converteuse no ratonero oficial. Teñen unha operación xa preparada para cando morra. Buscamichis. No, facer unha ceremonia. Funeral de Estado. Poñendo fotos do gato e toda a movida. Sí, e incluso hai xente que pensa que o gato é o que lidera o país.